Doa, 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 era costureira, o avó traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, avó era poeta, o avó cuidaba da besta, doa, doa, e doa, doa, a tía Mari se quedaba na casa, cuidaba de todos, iba ás patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. Sempre os cativos quixeron ser grandes de contado, e abofé que, en algún tempo, tal cousa éramos moi doada de conseguir. Aínda non ben sabría a flor da vida que pola porta dun oficio ou doutro podías te converter moi cedo en todo un home ou unha muller. Sobre todo diante dos outros rapaces que seguían mesturando o xogo cos mandados da casa. Era traballar para aprender e aprender para traballar, aínda que só fose pola mantenza, aínda que houbera que dar algo por riba. Iso sí, o día da primeira paga eras adulto de súpeto, un adulto precoz porque xa podías gañar a vida, porque xa podías aforrar para un soño. O meu fillo quería ser carpinteiro, pois tiña que ir onde un que fose carpinteiro. Igual facíamos de carpinteiro, que facíamos de albañiles, que facíamos de canteiros, que facíamos de todo. Había que facer de todo. Cobrar é unha palabra casi prohibitiva nese tempo. Nas aldeas non había onde colocarse a traballar. Traballar na terra, na máis. Traballamos todas as compañeiras que éramos, traballamos todas na terra. Todas. O que era fillo de labradores, pois xa traballaban na casa cos seus. E outros andaban por ali, ao xornal, por aí, cando chamaban un día ou outro. Eu anduve ao xornal toda a miña mocidade. E viñan xornaleiros, dous, con dúas gadañas. E eles non querían ir diante de min, porque me tiñan medo, porque os pasaba. E eu tiña que ir diante deles. Eu iba chegando diante deles, e ao que acababa de chegar ao último, volvía atrás e pillaba os outros dous outra vez. Que había que andar co carro de bois ou de vacas, botar abono do cuadra, e a parte de abono do cuadra, bueno, ir ao estrumo, aos montes, para apañalo con fouces, con legóns ou con sachos. Porque había que botar o millo, había que sachalo, había que arrendalo, había que despois reciclar para o trigo, para botar o trigo, había que sejar e había que cortar e había... Ao ter terra, había que sempre o traballo da terra, cando non era un, era outro. Non había tractores. Tiñamos o labrador que tiña un par de bois para labrar as terriñas. Non sei como Galicia é tan rica e nós estamos tan pobres. Pero mentras haremos co arado dos fenicios, nunca ricos estamos. Era un arado que era de ferro. E collelo aquí, dunha esquina, dunha cabeza a outra, tiñas que ir da leire. E chegabas e tiñas que virar dun lado para outro. E daba moitiño traballo, Eu que era fillo de mariñeiro, pois que tan pronto como podían, pois xa empezaba indo co pai nunha lanchiña ao mar. Meu pai traballaba no mar, meus irmáns todos no mar. Pois mira, quería ser capitán, pero non pudo. Nos medios nosos non deron para eu poder estudiar. E ainda nos levaban a nosotros, a miña irmán Claudina, á playa, a tirar por unha rapeta para buscar pagos para comer. Eu primeiro na casa do meu pai fui redar, e logo despois vim para a minha casa, comprei aparelhos, era redar do meu, e despois iba-te a trabalhar para ti, para outra, para outro. E despois fomos para un barco de arrastre, que se chaman vacas, e fui de cociñeiro. Doa, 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 era costureira, o avó traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. O oficio aprendín que era o que tiña meu pai de albañil, na construción, que por cierto era moi dura,
a construcción era durísima naquele entonces. Había que andar ao frío e non había roupas como agora. Caían xeadas tan grandes e tan terribles. Estar aí unhas criaturas, que éramos unhas criaturas, ver aí nuns andamios, aí traballando, aí que moitas veces os albañiles que non podían dar o recebo porque se congelaba a masa. O meu traballo era duro porque hai que darse de conta que se fais unha parede para subir as pedras todas había que levilas así ao ombro. Os encargados ou capataces ou dueños pois non, con palabras non trataban ben os traballadores. Había rapaces pois que iban, que a mellor que aprendían a carpinteiros, que despois de ir á escola iban para xunto un carpinteiro que tiña un taller de carpintería. O meu fillo quería ser carpinteiro, pois tiña que ir onde un que fose carpinteiro, onde é, para que o aprendese. Meu pai era carpinteiro e a mí quería me levar de carpinteiro, pero para mí non me servía, porque daquela non traía nada para a casa. E o que só hacía falta traer era para a casa para poder vivir. Meu abuelo dice: ben, vamos a tomar os dous un viño. Ven comigo. E ali, dixeme, vamos a ver, Suso, ti, cal é a cousa que máis te gusta neste mundo, como profesión? Ser carpinteiro. Entonces dixeme, non quero que me engañes. Ti queres ser mellor carpinteiro que ser abogado? Mellor. Que ser médico? Mellor. Que estudiar outra carreira calquera? Queres ser mellor carpinteiro? Sí. Non me engañas? No. Pois non te preocupes, que desde este momento ti vas ser carpinteiro. O carpinteiro, que sabía o oficio de carpinteiro, andaba ao xornal polas casas, a que nos chamaba. Había aserraderos, fábricas de madeira. Meu pai era canteiro, e fun de canteiro con ele. Para levarlle barro, para poñer as pedras, non? E máis no monte, arrancábamos tamén as pedras no monte, entonces había que levarlle a ferramenta para un lado, para o outro, tráeme de aí iso rapaz, tráeme aquel outro, tal, para arrancar as pedras, e para iso, non? Carpinteiros, canteiros, latoneiros. Un latoneiro era un señor que se dedicaba con un latón enorme e con soldadura a arreglar as potas. Eu tamén digo a todo, tanto fago unha roca, como fago un cesto, como fago unha mano de parajas, de canteiro, son de labradores, que non hai que me pase de labrador, a ver se ve a cosecha, hai que ser así, así antes, a cosas desas. Oficio, igual facíamos de carpinteiro, que facíamos de albañiles, que facíamos de canteiros, que facíamos de todo, había que fazer de todo. Non había cousa a dicir, vou fazer isto solo, porque non ganarías nada. Despois empezaron a vir unhas fábricas de conserva, pero era tanta xente para elas. Desde aquela tamén había máis peixe que do que hai hoxe, xa tiñas traballo a barrer na fábrica. Ganabas dous cartos, pero era o que había. Noite e día a traballar. Non importaba que foras dormir 2 horas, despois xa tiñas que volver outra vez. E daquela era domingos e días santos. A fábrica é o mar, non había outra cousa. A fábrica é o mar. Doa, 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 era costureira, o levaba a traballar na leira, doa, doa. Os homens eran para traballar, eran para o mar. Nós era para despois, para o resto todo. Da casa éramos nós, para todo, para traballar, para traballar o peixe na ribeira, para ir á aldea co peixe. Iban con sardinha, iban con pescado, compraban, as que iban, as que non iban, estaban sempre a barriga, que xa non iban a parte ningún. A muller tiña que traballar na casa, a máis traballar fora. O home traballaba fora e despois chegaba a casa e sentábase para comer. Normalmente a muller era a encargada da casa para todo. Era a compra de a comida,
preparar a casa, barrer a casa, limpiar a casa, facer as camas, vamos, facer de comer, esas cosas así. Pero ademais, tiña que acompañar o home, o marido, para labrar, para sachar, para arrendar. Traballaban fora con eles, e máis depois tiñan que facelo da casa. A máis coidar os fillos, que tiñan moitos fillos. Nós fomos 8 irmãos. E a miña nai era a que corría, claro, meu pai traballaba fora, pero ela a que corría, traballaba fora máis e traballaba na casa, atendía os fillos a máis e máis todo. Eu da casa non contaba de traballo. E iso sí que é verdade. Despois quixen aprender a modista e meu pai non me deixou porque me dixo: ti queres aprender a coser porque non queres traballar na terra, e os fillos dos pobres teñen que ser esclavos e traballar, senón non teñen pa onde ir. Queres ser señorita, non che hai. E non me deixou ir a coser. Mandaban as mamás a costura, a aprender a coser. Cousas de lana tamén, o que calcetaba, e iso tamén se facían, tamén. Chaquetas, jerseis, e desas cousas. Sabías moito eso de coser, de calcetar, de facer vainica, de bordar. Fixen colches, fixen tapetes, fixen jerseis, fixen chaquetas, fixen de todo. Aquelo era unha economía rural de supervivencia, como xa dixen, e miserenta. Meu pai era un canteiro que ganaba un xornal, máis ou menos, pero non era o suficiente para manter a familia. E se iban a servir era por a comida, como se dicía. Cobrar é unha palabra casi prohibitiva nese tempo. Se fora como hoxe, pouco aporrábase co sueldo aquilo. Despois empezaron a pagar unha peseta. E xa era moito sueldo, unha peseta. O xornal máis grande que ganei foi na casa do cura, que me pagaba 2 pesetas. A semana 2 pesetas, pero logo tiñamos que traballar moito de noite. E según horas facías, así che facían os días, non sabe? Patacóns en cobres. E pesitiñas tamén platas, que ainda facíanos algún pendiente. Ainda debe haber algún por aí. E uns máis, outros menos.